O Grupo de Desenvolvemento Rural do Salnés Ullaumia entregou o premio do sorteo realizado en Facebook O Rural Vive, Vive o Rural, un concurso destinado a promocionar as iniciativas do GDR. O que se trata con isto é de achegar as posibilidades que hai desde o GDR a todos eses proxectos, a toda esa financiación, que de outro xeito sería, pois non digo imposible, pero sí sería moito máis complexo a hora de conseguilo e de acadar e de rematar eses proxectos que a veces non deixan de ser máis que un boceto encima dunha mesa. A gañadora do concurso lévase unha estancia dunha noite no Hotel Quinta de San Amaro e unha visita a unha adega. Bueno, eu vin a publicación, a diña me gusta, e dixen, bueno, a ver que sale. Como nunca me toca nada, dixen, non vai a ser nada. Cando me chamou José Alberto, dixen, oi, Dios mío, este señor de onde sale? E cando me pon Carmen, eres agraciada, dixen, oh, Dios mío, mi vida non pode ser. A verdade é que moi ben, moi contenta. Dende o GDR buscan chegar a toda a xente do rural para poder axudalos a desenvolver os seus proxectos. O presidente da organización fai un balance positivo das actuacións realizadas este ano. Que o que se trata é iso, dinamizar e tamén asentar poboación rural, que poidan chegar a bo fin. É un pouco o balance é positivo, é dicir, a inmensa maioría dos proxectos, a calidade dos proxectos é boa e somos uns dos GDRs que máis proxectos estamos presentando, pero claro, tamén o contrapunto é ese, é dicir, gustaríanos ter todavía máis recursos para poder dar cabida a todos eses proxectos que a toda agora están aí un pouco en stand-by. A entrega de premios tivo lugar en Meis. Dende a vila destacaron a importancia do GDR para os concellos rurais. Aquí se teñen desarrollado accións importantes con establecementos do noso concello e desde o concello tamén estamos a elaborar ahora mesmo a executar a obra do Centro Social de San Martiño, no que tamén temos unha aportación do GDR e para un concello rural como Meis é fundamental. Precisamente Meis é o concello onde se están desenvolvendo máis proxectos coa colaboración do GDR. Entre eles destacan o proxecto do Parque Acuático, melloras no laboratorio CIAS, na adega Terras da Sorei e nas casas turísticas de Carballo de Prado e Abuelo Arcos. E xa digo que para un concello como Meis que necesitamos que se instalen empresas, que veñan casas de turismo rural, que veñan supermercados, porque hai pouco comercio, pois estas axudas son moi benvidas e creo que esenciales. A entrega de premios tivo lugar na Casa do Escudeiro, un centro social rehabilitado coa colaboración do GDR. Neste centro, en canto a situación o permita, exporase unha mostra cultural do Grupo de Desenvolvemento Rural, mentres dende o GDR xa traballan en máis promocións para poder chegar a toda a poboación do rural.